esconde nesta falta de resposta a súa falta de demostra a súa falta de argumentos, non? Mire, vamos a ver, vostede di que os outros portavoces incurrían nunha contradición dicindo que por un lado denuncian o recurte e por outro din que se gasta cada vez máis. É que vostedes recurtan no servicio público de servicio contra incendios e o que sí que aumentan é o gasto para pagar a empresas privadas para facer ese traballo de xeito menos eficiente. Eso sí, matando moscas a cañonazos, incrementando de xeito importantísimo e non cambiando a tendencia do incremento de gasto en extinción de incendios, que era un dos obxectivos do Plan Forestal Galego. Ben, nos seguimos insistindo nesto porque vostedes, o Partido Popular, está desaproveitando pola súa falta de interés, de vontade ou de capacidade, está desaproveitando unha oportunidade de futuro para a xente deste país. Nada máis que por eso insistimos. Nos estamos convencidos de que, en vez de emigrar, moitos mozos e mozas, dos que hoxe se van fora, terían unha oportunidade nese rural. Nos estamos convencidos de que, frente ás aldeas e aos povos, donde se caen as casas, porque a xente non vive nelas, podería haber xente vivindo nelas. Frente a empregos precarios, nos creemos que no medio rural se podería crear emprego de calidade. E frente á frustración de ter universidades con medios que non teñen alumnos por falta de expectativas de futuro, creemos que poderían ser centros vivos de coñecemento donde, pois, por exemplo, para ir ao concreto, para que non se pense que estamos falando de abstracto, donde se puderan crear variedades adaptadas ao país, donde se puidera investigar novas técnicas de cultivo, donde se puidera investigar sobre transformación de produtos elaborados, como se está facendo con iniciativa privada, contra vento e marea por parte de xente, pero sin o apoio desta organización. E por non falar en abstracto tamén, hai un desafío para este país, señor Balseiro. O desafío para os próximos 5 anos é se vamos a ser capaces de sustituir as 8.000 persoas que teñen entre 60 e 65 anos que están na actividade agraria por xente moza, ou por si pola contra vai haber unha reconversión salvaxe na actividade agraria. Ese é un desafío, e para incorporar 6.000, 7.000 ou 8.000 persoas na actividade agraria e poder, polo menos, manter a poboación activa agraria, temos que contar con instrumentos. Cando a señora consellera, e xa remato, anuncia de que hai que aumentar a base territorial e de que hai que producir en base á producción propia de forraxes e tratar de revertir esa situación de que Galicia ten que pagar 900 millóns de euros todos os anos en comprar o que aquí non producimos cando temos boas condicións, non di que hai que poñer os recursos para mover as terras, para movilizar as terras, para que os gandeiros poidan cambiar as técnicas de cultivo, etc. Por tanto, insistimos porque vostedes están llenegando a este país unha solución de futuro. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos a seguir.